multitudinarias pedindo que non se execute este experimento. Cando foi negada a recepción no Parlamento de Madrid por parte do Partido Popular a representación sindical. Cando neste Parlamento foron recibidos polo señor Balseiro e non lle dixeron nin sí, nin non, nin nada, nin todo o contrario. E cando ademais saben que o Goberno ten tomado unha decisión que é aplazar o ERE ata despois das eleccións, por cuestións electorais. Eso sí que é oportunismo. Eso é barriobajerismo político. É unha forma de traballar do Partido Popular absolutamente indecente. Porque sabe para que quere Traxa o Partido Popular? Simplemente para ter un lugar onde colocar os seus cando quedan fora das institucións ou cando perden os seus postos de traballo. Así Traxa, eses que cobran máis que o señor Rajoy, casi todos son ex-ascaldes, ex-concelleiros ou os membros do Partido Popular. Esa é a realidade de Traxa. Eu solamente lle digo unha cuestión. Non ten ningún sentido que se aplique un ERE de despedimentos cando o resume de viabilidade de Traxa 2014 dice o seguinte: el grupo Traxa ha alcanzado un importe neto de la cifra de negocio de 625 millones de euros en 2014, lo que ha supuesto un aumento del 1,8% respecto al 2013. Non ten ningún sentido que se despidan a 1.600 traballadores cando ten unhas reservas de 212 millóns de euros, o que significaría que para acabar con esas reservas terían que ter a estes traballadores durante 276 anos. De que estamos a falar, señor conselleiro? Estamos a falar de que hai unha decisión política tomada, de despedir a traballadores dunha empresa para colocar a outros. Unha decisión política tomada que ten que ver coa falta de compromiso. E non me fale vostede de mediación, porque vostedes son parte do conflicto. Non estamos falando dunha empresa privada, estamos falando dunha empresa que forma parte da SEPI, donde a Xunta de Galicia ten accións e é parte da dirección da empresa. Por lo tanto, a Xunta de Galicia é unha parte interesada. Non ten que mirar desde fora, ten que posicionarse. A Xunta de Galicia ten que decir que se hai recuperación económica, se todo vai tan ben que vostedes defenden, non pode haber ningún só despedimento. Espero que esa sea a súa resposta, que non van a consentir ningún só despedimento, porque senón, despois das eleccións, veremos quen estaba facendo oportunismo e quen estaba facendo barriobajerismo barato de política. Turno de peche, señor conselleiro. Mire, señor Fajardo, non fai falta que se alporice. Podemos facer un debate con moita mesura, pero eu entendo perfectamente que as miñas formas... Silencio, por favor. Entendo perfectamente que as miñas formas non se sean as súas. Silencio, por favor. O cal non quere decir que... Señor Fajardo, silencio. Silencio. Pero, mire, inda que as miñas formas non se sean as súas, que cometa excesos verbales permanentes, permanentemente vostede... Fajardo, chamo yo orden. Señor Fajardo, chamo de orden, e a segunda chamada de orden significa que a terceira sabe usted que ha expulsado. Pues, segunda chamada de orden. Dito esto, non significa, señor Fajardo, que a mí non me interesa que lle suceda aos galegos e as galegas. Claro que me sucede, porque, mire, eu ocupo as 24 horas do meu tempo e da miña vida para defender os intereses dos galegos e os traballos dos galegos. E non só eso, señor Fajardo, tamén o fai o meu equipo da Consellería, tamén o fai o conxunto de persoas que foron parte deste goberno. Polo tanto, eu o que sí lle podo decir é que vostede non ten máis preocupación ni máis sensibilidade polo emprego e pola situación dos traballadores de Traxa e Traxatec que este goberno. Yo podo asegurar, non ten ningún solo preocupación máis que este goberno. Polo tanto... Leccións de AGE sobre defensa e sensibilidade de cara aos traballadores e de cara aos traballadores de Traxa, ninguna, señor Fajardo, ninguna. Ella agradecería, eso sí, que como galego, tivese o mismo nivel de preocupación, xa que fala de emprego, polo emprego do resto de traballadores de Galicia, porque parece que para vostedes hai traballadores de primeira e de segunda. Porque, claro, cando falamos de Reganosa, se falou esta tarde, cando falamos de El Nosa, cando falamos de Ence, cando falamos de Meirama, cando falamos de As Pontes, cando falamos da Eólica Mariña, cando falamos do Polo Aeronáutico de Rozas, parece que esos non son traballadores galegos. Eso para esos son 15.000 galegos que terían que ir ao paro simplemente por unha decisión ideolóxica e oportunista do seu grupo parlamentario. Si quere, falamos tamén da minería. Eu gustaríame que o seu grupo mostrase o mesmo interés polo emprego na minería e utilizaran o mesmo criterio, simple pediría o mesmo criterio que utilizan en Andalucía respecto a Aznalcóllar. Resulta que en Andalucía un criterio, en Galicia outro, simplemente para estar en contra deste goberno. E unha última aclaración, señoría. Vostede, para que non intente enganar a xente, vostede sabe perfectamente
que a Xunta ten unha acción de Traxa que unha participación do 0,003% igual que o resto de comunidades autónomas. E sabe perfectamente que esta Xunta de Galicia non está representada nos consellos nin de Traxa nin de Traxa. Moitas gracias. Gracias, señor.